Imos comezar logo a mesa cunha serie de relatorios, a mesa das 12. Quería comezar, por suposto, agradecéndolle ás coordinadoras que me convidasen a moderar esta mesa, porque iso me permite participar nesta homenaxe, nesta xornada homenaxe a Kathleen Nora March, unha persoa a que lle debo moito no persoal, no profesional, no académico, como todas nós aquí hoxe. Entón, quero agradecer este convite especialmente. E tamén porque estou nesta mesa con investigadoras que teñen feito un traballo moi interesante, que sigo con moito interese e que van dar moito que falar tamén. No futuro próximo xa están dando moito que falar. Entón, imos comezar coa presentación do relatorio de Andrea Ruthven. Direi o título despois, vou presentar, aínda que sexa mínimamente, a esta investigadora que é profesora de inglés na Escola Universitaria Mediterránea da Universidade de Girona e foi investigadora contratada no proxecto Bodies in Transit, Making Difference in Globalized Cultures. Tamén era membra do grupo, ainda é membra deste grupo, ainda é membra do grupo de investigación Feminario de Investigación, Teorías e Resistencias da Universidade de Vigo. A súa tese de doutoramento, que presentou na Universidade de Barcelona en 2015, interrogaba a construción da violencia e o corpo da muller nas representacións contemporáneas da heroína de acción na literatura distópica. Actualmente investiga a representación dos corpos trans na literatura e a cultura popular. As súas publicacións inclúen a coedición do texto Woman as Angel, Woman as Evil, Interrogating the Boundaries, de 2012, os ensaios tamén Pride and Prejudice. So, Pride, Prejudice and Post-Feminist Zombies, no libro The Year's Work at the Zombie Research Center. I'm looking forward to this. De 2014. E tamén The Woman Warrior, Rejecting Utopia, no libro Experiencing Gender, International Approaches, de 2015. Ben, e hoxe vainos falar, o título do seu relatorio é Olladas interseccionais, corpus en tránsito na contemporaneidade. Gracias, Manuela. Ante todo, quero extender a miña gratitude á organización polo gran traballo feito para levar a cabo unha xornada tan necesaria e importante como a de hoxe. Tamén agradezo o seu convite a participar nela. É unha honra estar aquí hoxe. Entón, teoría interseccional, ou iso de ler como feminista. Eu son feminista. Podería semellar unha afirmación pouco transcendental, sobre todo hoxe, aquí, onde agardo que a maioría de vostedes afirmarían o mesmo. Mais creo que é necesario, nun momento no que a política da crise do neoliberalismo globalizado está a minar os dereitos das mulleres, disfrazando como recortes para a prosperidade económica dos países. Cando nas clases lle pregunto ao alumnado quen se considera feminista, a resposta non é moi alentadora. Certo é que sempre hai algunhas mans levantadas ben altas, orgullosas e desafiantes. Logo hai algunhas timidamente a medio levantar, ben porque saben cal é a resposta que eu, a profesora, agarda, aínda que non sexan convencidas, ou ben por temor ás repercusións que poderían ter nas relacións coas súas colegas, ou ambas as dúas cousas. Non entanto, a maioría das mans permanecen baixadas, igual que as miradas, cravadas no chan ou perdidas no horizonte. Sexa por masoquismo ou por curiosidade, sempre lle fago outra pregunta ao alumnado.
Se non levantaron a man, por que non se identifican co feminismo? Supoño que xa coñecen a resposta máis frecuente. Sempre hai alguén que ten o valor de dicir: eu non son feminista, pero creo na igualdade entre as mulleres e os homes. É unha resposta que, se estamos atentas aos medios de comunicación, escoitamos a miúdo. E ao principio da miña carreira docente, cando recibía esta resposta, sentía unha mestura de rabia e confusión, que crían que era o feminismo, senón un movemento e unha teoría que loitaba a prol da igualdade de xénero. Cada vez que facía a pregunta, agardaba con máis frustración a escoitar ese pero. Eu non son feminista, pero... Hai pouco decidín ser máis optimista e entender ese pero non como o rexeitamento do feminismo, senón como un espazo de posibilidade, un espazo para debater co alumnado sobre que é e que podería ser o feminismo. O pero, no lugar de pechar a frase de modo contundente, abriría a posibilidade de diálogo. O eu non son feminista, pero facilita unha conversa e, posto que hoxe celebramos unha xornada dedicada a ler como feminista, podería tamén axudarnos a pensar que significa ler como feminista. Empezamos coa primeira pregunta: que é o feminismo? Non podemos negar que os feminismos non gocen de boa reputación, nin tampouco as feministas. Aínda hoxe escoito dicir: eu non son feminista, porque non odio os homes, ou ben, porque non me gusta levar tacóns e pintarme os labios. No fondo, como podería culpar o alumnado de non querer ligarse a un movemento, a unha teoría, que dende os seus principios tivo dificultades á hora de definirse? Aínda iso sí, a definición do feminismo non é tan complicada. Un movemento é unha teoría que loitan para a igualdade de xénero. Porén, como veremos, non lles é necesariamente así de doada. Para indagar máis no asunto, é preciso outra pregunta: para quen é o feminismo? A académica estadounidense Bell Hooks apunta nun ensaio co mesmo nome que feminism is for everybody. O feminismo é para todo o mundo. Podería parecer unha afirmación fácil, mas non o é. Ao longo da historia dos feminismos, moitas son as persoas que sentiron excluídas. Non só os homes, que poderían argumentar que os feminismos son unha cousa de mulleres, senón tamén as mulleres racializadas, sobre todo as mulleres negras, tamén as lesbianas, as mulleres transxénero, as mulleres de clase obreira, as que non residen en Occidente, etc., etc. E o certo é que resulta problemático afirmar que a igualdade de xénero, os dereitos das mulleres, teñen a mesma apariencia para todas. Dende as sufraxistas no século XIX e XX ata hoxe, a loita a prol dos dereitos das mulleres sofre dificultades á hora de definir que é o feminismo e quen é unha muller. Por iso é importante ter presente a afirmación de Hooks, non só por lembrar que o feminismo é para todos e todos, senón tamén polo seu argumento principal. O feminismo, na súa teoría e práctica, procura cambios radicais nos sistemas sociais. Unha sociedade baseada nos valores do patriarcado e o capitalismo dificilmente vai poder incorporar os principios dunha igualdade feminista. A interseccionalidade no feminismo xorde a finais dos anos 70, cando o Black Feminism, un feminismo que, tanto na súa teoría como na súa práctica, argumenta que os sistemas patriarcais non se exercen da mesma forma sobre todas as mulleres, que unha muller branca de clase media, heterosexual, non vai ter a mesma experiencia e, polo tanto, tampouco as mesmas necesidades en relación aos cambios que compre facer que unha muller negra.
Noutras palabras, a experiencia do racismo, a homofobia, o transfobia, o clasismo, vai cambiar radicalmente a experiencia de ser muller. De aí a idea de que non hai unha experiencia universal para as mulleres, senón que a condición feminina no mundo está marcada pola intersección das opresións. Mesmo no ano 1851, na Conferencia dos Dereitos das Mulleres en Ohio, Estados Unidos, a ex-escrava e abolicionista Sojourner Truth preguntou: acaso non son unha muller? Nunha intervención espontánea, Truth remarcou que a definición de muller, persoa frágil, que precisaba axuda para cruzar os charcos e que non tiña a forza precisa para facer traballos manuais, non reflectía a súa vivencia. Volvamos á pregunta que fixen antes, que é o feminismo. Se a resposta é a loita para a igualdade entre mulleres e homes, é preciso revisar as categorías de muller e home para evitar que ambas as dúas se converten en ferramentas de división que funcionen para apartarnos unhas doutras e doutros, que construen muros e fronteiras que enfeblecen as posibilidades de tecer redes, construir comunidades e traballar xuntas. Entón, comunidades e corpos en tránsito, tecendo redes. Eu teño a sorte de formar parte do grupo de investigación o Feminario, Teoría e Resistencias da Universidade de Vigo, e de colaborar co Centro Dona e Literatura da Universidade de Barcelona. Ambos os dous grupos traballan dende a literatura, a crítica social e o activismo para dar a coñecer a importancia do feminismo hoxe en día, tanto dentro como fora da academia. E os dous grupos traballan cunha interpretación do feminismo baseada na interseccionalidade e o decolonialismo. Unha interpretación que recoñece a necesidade das ligazóns, das redes, para loitar para a igualdade e o cambio social. Cando no seu artigo Flavio ou a democracia feminina, Kathleen Marx identifica o illamento da protagonista da novela de Rosalía de Castro como unha das poderosas opresións da muller. Non está a identificar un problema do pasado, está a falar dunha das armas máis potentes do patriarcado. A loita social, a rebelión, a resistencia, vense enfeblecidas pola soidade. En Flavio, a democracia femenina, Marx xa identificou como na obra de Castro o illamento psicolóxico e máis físico e o castigo das mulleres que non aceptan as normas da sociedade, que non son capaces de facer a vida que o patriarcado ordena facer. Identificando como Mara, na novela de Castro, escribe a escondidas, tachada de tola fronte ao mar, Marx non só enmarca a protagonista nunha longa historia de mulleres denominadas como rebeldes, histéricas ou mesmo bruxas, por non acatar as normas da sociedade, senón que tamén evoca a necesidade de ter redes de apoio intelectual e emocional para levar a cabo o traballo de escribir. Marx di: dubida Mara non polos sentimentos amorosos, senón porque aínda cree nunha sociedade xusta e non sabe fuxir dos seus patróns. O erro dela é que a revolución non a pode facer soa e non a fai. E soa xa perde a batalla, fin da cita. A interseccionalidade no feminismo busca estrategias para que a loita sexa común, aínda que non todas temos as mesmas preocupacións ou necesidades, busca o respeto das particularidades dentro do común. A imaxe da escritora soa ante o mar volve no seu artigo Maria Susana Cummins e Rosalía de Castro. Marx tece fíos entre as dúas escritoras, precisamente a ligazón que une de Castro e Cummins e que a primeira é lectora da segunda. É importante recalcar que, aínda que non se coñeceran, a lectura fomenta a posibilidade de crear comunidades imaxinadas. Fala de Cummins e de Castro situadas nas dúas orelas do Atlántico. E podemos imaxinar a Rosalía lendo a Susana
imaginando que ao outro lado do mar había polo menos unha muller que compartía algunhas das súas preocupacións. Que, como di Marx, cito, formaban unha comunidade baseada no seu sexo, aínda que foran mulleres de diversas clases, relixións e formacións intelectuais. Fin de cita. A activista Ochi Curiel afirma que, cito, os cambios non veñan porque todas sexamos maravillosas mulleres lindas, senón cando se traballan as relacións de poder que hai detrás, dende os afectos e as confianzas construídas. Fin de cita. O neoliberalismo e capitalismo global medra co que Angela Robbie identifica como o individualismo feroz. O mellor xeito de loitar contra o patriarcado é través do común das redes e ligazóns que, como feministas, nos fan máis potentes, máis visibles, que rexeita a imaxe da muller dócil e calada, que reúnen as nosas voces nun discurso imposible de ignorar. No meu título menciono os corpos e corpus en tránsito. Identifico xustamente o transitar, cruzar, o movimento de ideas, de persoas, de textos, como unha gran aliada no activismo feminista. O xa mencionado grupo de investigación O Feminario está agora a traballar nun proxecto de investigación do Ministerio, Bodies in Transit, ou Corpos en Tránsito. É un proxecto de ámbito internacional que recolle un equipo investigador nunha variedade de campos, literatura, traducción, estudos de xénero e cultura popular, tendo en común todas as persoas que integran o equipo unha mirada feminista. O tránsito, como punto de partida da investigación, é clave para entender a importancia da fluidez tanto dos corpos como dos corpus. Corpos en tránsito, entón, a traducción como estrategia feminista. Claro está, e como apunta Marx, Rosalía puido ler a Susana porque a obra desta foi traducida ao francés, idioma que Castro lía. Aínda que unha traducción non sempre é feminista, é dicir, non sempre emprega unha linguaxe non sexista, ni contribúe á visibilidade do segundo sexo, a construción das redes e comunidades feministas poden facer un uso estratégico moi poderoso dela. No seu ensaio sobre a polifonía na traducción e activismo feminista, María Raimóndez destaca a importancia de unha, cita, conversa que recoñece unha pluralidade de linguas, voces e posicións. Esa conversa soamente vai empezar cando se presta máis atención na traducción feminista, a lingua e o poder e a potencia das mediadoras para desterrar as linguas hexemónicas. Fin de cita. A traducción de Camins ao francés, seguindo o argumento de Raimóndez, fixo que a súa obra e o seu pensamento chegara a Galicia, que chegara a Rosalía. Fixo que as dúas orelas do Atlántico se achegasen unha a outra. E sei que Rosalía, lendo a Comens, imaginaba que ela tamén formaba parte dunha comunidade de mulleres literatas. Cando fala das estrategias de traducción empregadas na súa traducción de Rosalía, Marx apunta que, cito, foi preciso construir un contexto novo e exacto para ver que Rosalía, seica soa na súa patria como muller con aspiracións literarias, formaba parte dun grupo internacional de literatas que era coñecido polo nome de Bluestockings. Fin de cita. Do mesmo modo que existe a posibilidade que Rosalía recoñecera as súas inquietudes na obra de Camins, para a lectora contemporánea é posible imaginar a de Castro, se non físicamente, si intelectualmente, formando parte da comunidade das Bluestockings, dunha comunidade de mulleres escritoras e intelectuais que loitaban para a súa posición no mundo. No mesmo sentido, a traducción do texto de Rosalía Amanda March reforza o ligazón ao escoller a palabra Bluestocking como traducción de botas azules. O tránsito de Rosalía de Castro, dende o seu tempo e espazo e nación,
a un público lector contemporáneo de fala en inglés e o tránsito dun corpo e dun corpus feminista, o traballo de Marx, un traballo do feminismo interseccional que busca as redes e comunidades físicas, intelectuais, dende as cales podemos seguir a loitar para rescatarnos da soidade, do illamento, da opresión, do patriarcado e a hexemonía. En conclusión, ler como feministas. Ao longo da miña intervención hoxe, intentei demostrar que o feminismo interseccional é unha achega a unha teoría e unha práctica que, lonxe de excluir e dividir as persoas, busca maneiras de cambiar a sociedade dende o activismo e a comunidade. Nunha conversa coa traductora, poeta e investigadora Erin Moure, falamos da importancia da Asociación dos Estudos Galegos, que xa sabedes que foi fundada por Kathleen March. Moure apuntou que, aínda que non foi creada cunha misión explícitamente feminista, sí que podemos localizar un impulso feminista na creación de asociacións que buscan modos de ler, de comprender e de relacionarse co mundo dende posicións non hexemónicas. Como a mesma March di nunha entrevista realizada na Universidade de Wisconsin-Milwaukee, é necesario chegar aos estudos galegos, a literatura e cultura galega, non dende a hexemonía do castelán, lingua e cultura, senón dende posicións de alteridade, dende outras linguas e países, dende outros pensamentos e culturas. Deste xeito, é posible a creación de campos de coñecemento novos, resistentes e rebeldes. Para min, ler como feminista é ler dende posicións de curiosidade, dende tránsitos e liñas de fuga nun movimento constante, e ler cunha mirada crítica, facendo un esforzo para entender as outras lecturas, posibilidades e persoas. E ler buscando os fíos que unen, respectando a particularidade de cada posición. Ler como feminista é o acto de ler co afán de crear comunidades potenciais. Eu son feminista e leo como feminista e convídolles a facer o mesmo. Gracias. Moitísimas grazas, Andrea, por este traballo, por este relatorio tan interesante que vai dar moito que falar. Estou segura de que imos ter un debate moi interesante. Ben, pasamos a continuación a presentar a Ángela Lema París, graduada en galego e portugués, estudos lingüísticos e literarios pola Universidade da Coruña, onde tamén realizou estudos de mestrado en literatura, cultura e diversidade. E logo disto cursou un mestrado en Teoría da Literatura e Literaturas Lusófonas na Universidade do Miño, en Braga, Portugal. Actualmente é estudante de doutoramento na Universidade da Coruña, cun traballo centrado na construción do suxeito poético na literatura galega contemporánea e a súa recepción desde unha perspectiva feminista e de xénero. Lectora de Lingua e Literatura Galega na Université Sorbonne Nouvelle Paris III de París, Francia, e membro tamén da plataforma de crítica literaria feminista ASEGA. Agora dou o título do teu relatorio, que é Como sobrevive a nosa outra, a recepción da escrita feita por mulleres na actualidade. Vale, moitas gracias. Ben, quería reiterar o meu agradecemento por este convite, porque para min é un total luxo estar rodeado de xente que leo e sigo tanto. Espero coa miña intervención asegurar que non foi un erro este convite, porque, en fin, moita presión con tanta xente tan ben formada aquí. Ben, estarán de acordo comigo que non resulta de todo fácil enfrontarse a falar perante un público tan amplo e formado, non como dicía agora, sobre a figura de quen é hoxe en día toda unha referencia nos estudos sobre literatura galega como Kathleen March.
Non o é cando a túa carreira como investigadora acaba de comezar e cando a propia homenaxeada está diante de ti, non? Cando recibín o convite para o día de hoxe, non puiden máis que alegrarme, mais confeso que as dúbidas sobre cal podería ser o interese da miña chega comezaron a producirme noites nas que non deixaba de dar voltas na cama, non? Intentarei xa que logo cumprir coa misión que se me encomendou e tentar focalizar a miña intervención nos camiños que Kathleen March abriu no eido dos estudos de xénero e na súa visión crítica sobre a literatura galega desde unha perspectiva feminista, máis concretamente sobre a poesía, que é sobre o que eu estudo, así como tentar facer unha pequena reflexión sobre como algúns dos camiños que Kathleen March abriu no seu momento foron evolucionando durante estes últimos anos. Noutras palabras, gustaríame transmitirlles en que me axudaron a min as reflexións e as achegas teóricas de Kathleen March. Así, tal como se pode deducir do meu título, Como sobrevive a nosa outra, a recepción da escrita feita por mulleres na actualidade, decidín centrarme nas vías de análise que March me agasallou coa súa reflexión sobre como é que o suxeito poético galego se construe no eido do erotismo e, sobre todo, como este é recibido, lido e etiquetado por parte do público lector en xeral e por parte da crítica, sobre todo cando as autoras son mulleres. Con este obxectivo presente, a colaboración que Kathleen fixo no número 8 da Festa da Palabra Silenciada, dedicada ao erotismo, resultoume central. O título da súa achega foi A procura dun eros galego, os contos eróticos de Xerais, no que March realiza unha crítica sobre as obras de recén publicación en altura baixo o selo de Xerais, Contos eróticos eles, Contos eróticos elas, ambas as dúas da autoría de Víctor Fernández Freixanes, e que March toma como punto de partida para unha reflexión sobre a situación do erotismo na literatura galega. Neste artigo, March plantexa cuestións ao meu modo de ver de máxima actualidade, como as seguintes. O que nos están a indicar os autores homes e mulleres é que o erotismo non é elemento admitido na vida diaria, que a sensualidade é máis propia doutros, dos marxinais, e que por enriba a súa manifestación é anormal. A represión ou os seus efectos continuados, nunha palabra, é a norma. E se engadimos que a perspectiva de varios dos autores masculinos é dun declarado sadismo para coas súas protagonistas, teríamos que preguntar se é indicio dunha actitude misóxina propagada pola educación relixiosa, tema de feito de moitos estudos, ou se é debido á vergoña de tratar a intimidade por non ser masculina. Extraño pudor nos homes dispostos a retratar a anatomía femenina en varias posturas degradadas e deshumanizadas. Como xa sinalei, este traballo foi publicado no 91, mas resulta interesante cuestionarse se o panorama que March debuxa nestas frases segue un non presente no contexto literario galego actual. Facendo un pequeno recorrido polas obras que máis facilmente podemos identificar como eróticas e ou pornográficas publicadas logo do artigo do que estamos a falar, nomes como María Xosé Queizán, Emma Pedreira, Yolanda Castaño aparecen de maneira case automática nas nosas cabezas. No entanto, o caso de Lupe Gómez resúltame de especial interese polo fenómeno que produciu a súa obra Pornografía, publicada no 95, 4 anos despois deste artigo de March, e reeditada recentemente no 2012. Pois ben, na liña do que se comentaba na cita que veño de ler, poderíamos pensar que unha obra cun título como este serviu para romper moitos moldes, liñas temáticas, estereotipos que até ese momento lle foran adxudicadas ás mulleres galegas escritoras. Efectivamente, considero que podemos falar dun antes e dun despois da publicación de Pornografía de Lupe Gómez, sobre todo no eido da poesía erótica e ou pornográfica, e digo así porque, como March, como March, considero que erótica e pornografía son a mesma cousa, posto que moitas veces a liña que apenas semella distinguir un concepto do outro é o máis ou menos políticamente correcto dun acto ou dun xeito de facer. Porén, cabe reflexionar sobre se esa visión normativa e masculina que sinala a teórica estadounidense segue presente e a miña resposta xa adianto é afirmativa. Embora considerarmos e con razón que se gañaron moitos espazos no campo da literatura erótica galega, o certo é que estes avances apenas se deron desde o punto de vista que caracteriza desde sempre o canon literario, é dicir, o heteronormativo.
Unha poesía como a de Lupe, por exemplo, que sempre se presenta como rompedora de moldes, estereotipos, enunciadora dos sexos en ataduras e dunha maneira directa e crúa, como até o momento non se realizara, deixou aínda así unha serie de lecturas homosexuais latentes nos seus textos, unha cuestión a da tal imposibilidade do homoerotismo en Lupe Gómez, que gardaría relación coa construcción heterosexual do amor, o erótico e o pornográfico que configura e define o imaginario colectivo. A influencia da educación religiosa, que efectivamente resaltaba Marx como factor condicionante de que tanto a creación poética galega como a súa recepción sexan tan limitadas, podemos vela, por exemplo, na homoxeneidade que de maneira inconsciente se lle concede aos receptores literarios dos poemas de tipo erótico, amoroso ou pornográfico, onde a posibilidade de ler a Lupe Gómez desde un punto de vista lesbiano. De entre todas as lecturas que dos seus textos puiden ler, xamais vin en relación a Lupe a etiqueta de temática lesbiana, como si parece existir claramente por parte da crítica no poemario Carnia Haikai de Elvira Ribeiro Tobío, de publicación no 2012, por supoñer este exemplo, non? Noutras palabras, non se entende aínda que é o que pecha a posibilidade de lecturas homoeróticas nalgúnas obras e que é o que as fai tan evidentes noutras. O facto de asumir que un poemario publicado por unha muller vai a estar dirixido a un ti poético masculino se non se fixer notar de outra maneira é un modo, baixo o meu punto de vista, patriarcal de comprender a creación feita por mulleres, a poesía e o erótico en toda a súa magnitude, alén de ser unha maneira de considerar os suxeitos como inalterables e constantes, que é o que impide senón poder lermos o poema Paz de Lupe Gómez como un poema de amor entre mulleres e que aí lles deixo. Será que o canon se ampara na marca de xénero explícita como masculina neste outro texto para pechar a posibilidade dunha visión máis plural deste tipo de obras? O caso de Carnia Haikai, de Tobío, resulta aínda máis rechamante, posto que é directamente etiquetado como poesía lesbiana. Por exemplo, no informe de literatura do ano 2012 publicado polo Centro de Investigación Ramón Piñeiro, no blog Criticalia de Armando Requeixo, ou no blog O Carrapoucho de Heitor Picallo, ilustrador do poemario. Teño as citas deste tipo de lecturas que, se alguén estiver interesado, podo darás ao final. No entanto, ao meu modo de ver, o que precisamente procuran transmitir os seus textos, os de Tobío, é o goce en toda a súa amplitude. Aínda máis, o texto que dá inicio a este poemario explicita a súa vontade de expir os pronomes, é dicir, o seu desexo de xogar coas identidades, cos roles e cos xéneros. Vexamos daquela a diferenza entre dous textos deste poemario de Elvira Ribeiro Tobío. No primeiro deles, encontramos unha relación entre dúas mulleres de maneira clara, non? Ti és a doniña, buscas a miña carne de madrugada, eu a raposa, o teu zume especiado ábreme as fauces. Pois ben, esta figura da raposa pódenos trasladar facilmente àquela figura da lobo-loba creada por Ana Romaní e Antón Lopo na súa obra Lobas Lobos, do 99, onde precisamente o que procuraban mediante a presentación do mamífero carnívoro salvaxe era o seguinte, que nos explica Elena González, o feito de escolleren este animal totémico como título do espectáculo ten unha grande relevancia para entender a proposta conxunta. Asumen como propia a figura do lobo e da loba, sen definición xenérica, habitante da noite, do oculto, do marxinado e temido por ser comedor de carne, vencellado coa fada, fatum, da tradición popular galega, con numerosos casos de inadaptados que a sociedade prerracional explica como historias de licantropía e a historia procesual como casos de asasinato sanguinario. E xa no segundo texto de Ribeiro Tobío, encontramos unha relación trisexual, onde o eu poético feminino se declara directamente como preñada de dous. Adoran esa relación trisexual, o triunvirato, esta homenaxe ao trilingüismo armónico, ao tripartito, ser tripolar, comer por tres, así, preñada de dous. Así, se ven no primeiro dos textos encontrábamos unha relación entre dúas voces femininas, neste segundo poema o eu poético feminino declara abertamente o seu desexo de ser tripolar, tentando desafiar as leis da bioloxía e do goce ao enunciarse como preñada de dous, algo que non anularía, por outra banda, o facto de encontrarmos anteriormente unha relación lesbiana, senón que, ao contrario, afirmaría a vontade por parte do eu poético de non estancarse e de poder fluir.
É por casos como os anteriores que se evidencia como a recepción da poesía erótica galega se move baixo a condición lineal e homoxénea do que nos explicaron que é o sexo, posto que reducir os textos de Tobío apenas a unha visión lesbiana resulta insuficiente. Así, sobre a cuestión de como o pensamento amoroso está construído, xa reflexionou, por exemplo, Mariluz Esteban en Crítica del pensamento amoroso ou Gonzalo Hermo no seu artigo Rostros marondos ou sobre como reler a poesía erótica dos 90, onde sinala, dende o meu punto de vista, a óptica queer presenta a vantaxe de fuxir do esencialismo e romper a identificación entre a opción sexual do autor e a etiquetaxe dos textos que produce. Sendo claros, nesta perspectiva non interesa con quen se deita a escritora ou escritor, o que de verdade importa é a potencialidade da súa obra para ser lida en tanto discurso transgresor coa lei do xénero. Digo isto porque, ao meu entender, calquera tentativa de abordar a literatura galega atendendo a perspectiva dos estudos homosexuais clásicos conta con problemas dificilmente salvables. Que é, poñamos por caso, literatura lésbica? A producida por unha escritora lesbiana, mesmo que non manifeste tal condición nos seus textos, ou a dunha autora heterosexual que si opta por reflectir a devandita opción sexual na súa obra? As palabras de Hermos son moi interesantes porque representan precisamente o modo de lectura que se lles aplicou a estes textos que anteriormente presentei de Elvira Ribeiro Tobío. E máis, baixo este punto de vista que presenta Hermo, o facto de que Carne Haikai fose recibida como literatura lesbiana podería considerarse como un caso de normalización ou visibilización de repertorios lesbianos no eido da poesía galega, mais tamén podería ser avaliado como unha maneira de silenciamento e escurecemento de prácticas disidentes que xustamente o que procuran é non recluírse baixo etiquetas construídas como outras dentro do contexto heteropatriarcal. Na base de todo isto estaría, por tanto, o concepto xa de seu problemático da orientación sexual que nos marca un camiño lineal e sen curvas, un camiño que sempre mira a fronte e xa máis cara atrás. Un concepto, por tanto, que poderíamos percibir como aliado do sistema patriarcal na procura de suxeitos ben definidos e caracterizados que serán sinalados e marxinados se decidiron unha maior libertinaxe ou unha outra maneira de entender o sexo diferente da que se lles asignou. En este momento, que cabe destacar o que para min é o máis innovador da proposta de Marx, xa que foi ela quen puxo baixo tea de xuízo o que nos anos 90 se consideraba como un avance no eido da nosa literatura erótica, puntualizando que o que se recibía como un avance, o que despois se denominou o tal boom da poesía dos 80 e 90, non era máis que a ligazón do sexo a ámbitos baixos, escuros e deturpados da sociedade, alén de sinalar, por outra banda, que os encontros sempre se localizaban fora da casa, algo que para mí foi moi interesante na súa chega, interpretando esta como o símbolo do familiar, o íntimo e o que non debe ser corrompido por algo tan suxo e indecente como o sexo. Vemos unha vez máis a actualidade deste tema, posto que Hermo, entre outros, reflexionou nese seu artigo de 2013 o que xa Marx nos anunciaba no 91. Doutra banda, se nos centrarmos en como se construe o discurso cando se fala de erotismo poético ou da presenza do erótico ou pornográfico na literatura, semella sempre facerse especial fincapé no papel das mulleres escritoras. E aí sí, ponse de relevo a súa recente incorporación ao mundo da literatura, ao facto de que foron silenciadas durante séculos, etc. Un exemplo encontrámolo no artigo Literatura quente para un verán subido de temperatura, publicado por María Ovelleiro no xornal Sermos Galiza en xullo deste mesmo ano, en 2016, a maneira na que se articulan este tipo de discursos transmite a sensación de que o erotismo literario desde o punto de vista masculino está asumido, que a liberdade sexual e o goce masculinos no ámbito da poesía están normalizados e expostos en todas as súas vertentes, algo que non acontecería no ámbito das mulleres, e por iso se fai ese especial fincapé, non? Porén, baixo o meu punto de vista, nada máis lonxe da realidade. Como xa anunciou Marx, o canon é maiormente masculino, causa de que a escrita erótica feminina aínda non teña tanta práctica e difusión como a dos homes. O erotismo, sen facermos xa agora a distinción entre corpos home ou corpos muller, está asumido apenas desde o punto de vista heteronormativo. E isto quere dicir masculino, sí, mas apenas nunha das múltiples vertentes que o definen, polo que todas aquelas expresións que saen destes esquemas serán automáticamente marcadas pola crítica ou postas en cuestión dunha maneira máis ou menos consciente. Non está asumida a masculinidade homoerótica, como tampouco está a heteronormatividade vista desde un punto de vista feminino. O erotismo non está, por tanto, normalizado en ningunha das súas vertentes fora da canónica, e por canónica te podemos entender cristía e, por tanto, pouco erótica e real.
Xa para ir rematando, o obxectivo desta miña achega non procura ser outro que intentarmos analizar como lemos para así coñecermos un pouco mellor como está construído o imaginario colectivo, desta vez desde unha perspectiva de xénero e feminista. Dicía Marx que neste senso os contos eróticos galegos son excelente espello para que os autores e máis os lectores se miren de cerca, preguntándose por esoutra identidade, tamén cultural e política, que existe no máis interior deles. Só a través destes espellos comezarán a ver se a súa ollada coincide coas demais culturas ou se alonxa no sentido positivo ou no negativo. Efectivamente, como sinala Marx, reflexionarmos sobre os nosos hábitos de lectura é unha vía de nos achegar a como o noso pensamento se construe. E neste sentido, semella que o noso concepto do sexo ou do amor é moito máis limitado do que nos fan crer ou do que cremos. Xa Marx lanzaba esta pregunta: é a do Estado español unha liberalización falsa, creadora a súa vez dunha literatura liberalizada sen folgos nin naturalidade? A resposta non pode ser senón afirmativa. Agardo xa que logo transmitir a imaxe que se merece a contribución que o pensamento de Marx realizou nos campos da teoría crítica literaria galegas, un pensamento sen dúbida innovador, rompedor, adiantado ao seu tempo, directo e sen prexuizos. Sen dúbida, xa na altura dos 90, Marx abriu camiños que agora é preciso seguir construindo. Moitas gracias. Pois moitos parabéns, Ánxela, por este relatorio tamén tan interesante. Pasamos logo a Antía Marante Arias, que nos vai presentar o terceiro relatorio. Antía Marante Arias licenciouse en Filoloxía Hispánica e Galega pola Universidade de Santiago. Cursou o máster en Estudos Teóricos e Comparados da Literatura e da Cultura. Rimos porque compartimos eso tamén na mesma universidade, para comezar a desenvolver a súa tese de doutoramento sobre poesía galega contemporánea de autoría feminina. Ven de rematar agora a súa estadía como lectora de galego na Christian Albrechts Universität de Kiel en Alemanha. Isto vai me poñer a proba hoxe, onde segue a traballar no proxecto de traducción de poetas galegas ao alemán e que culminará coa publicación dunha antoloxía de poesía o vindeiro ano. Actualmente compaxina a súa investigación coa crítica literaria sobre poesía en espazos como Espello das Letras, da revista Grial, ou LG3, o soportal da literatura galega, do Consello da Cultura Galega. A SEMADE encárgase da coordinación da sección galega de Caravansari, tamén colaboramos aí, Antía, Caravansari, revista de poesía contemporánea en linguas peninsulares, o nome da revista. Pois o título do seu relatorio é Nouvelle, poesía e traducción, versos galegos no Báltico. Bueno, moitas grazas en primeiro lugar polo convite. É para min, bueno, unha maneira de volver despois de anos fora. É un placer ver caras coñecidas coas que coincidín polo mundo, e tamén a un estudante que está agora de estadía en Santiago de Compostela, así que willkommen, Jana, e moitas grazas por vir. Ben, cambio un pouquiño o tercio, porque realmente a miña achega, partindo un pouco, como veredes, do traballo que ten feito Marx, é simplemente un repaso, casi como un caderno de campo do que se fixo, do que tentamos facer en Kiel no tempo que eu estiven ali, relacionado sobre todo coa traducción de poesía ao alemán. No ano 1989, a editorial Peter Lang, dentro da serie American University Studies, na sección Romance, Languages and Literature, publica Festa da Palabra, An Anthology of Contemporary Galician Women, unha escolma de textos de poetas galegas artellada por Kathleen March. O título desta antoloxía referíase directamente á Festa da Palabra Silenciada, revista anual sobre pensamento feminista producida desde maio de 1983 en Vigo por feministas independentes galegas, cuxo número 0 foi coordinado por Isabel Mouriz e María Xosé Queizán.
Nas páxinas desta revista, que a partir do número 14 pasou a coñecerse como Festa da Palabra, March atopou tamén o seu espazo para a publicación, como antes comentou Ángela, de artigos nese número dedicado ao erotismo, de artigos como A procura dun eros galego, os contos eróticos de Xerais. A revista viguesa ia convertíndose en altofalante plural dun grande número de autoras e a escolma de March convertirase en soportal que garantirá o acceso á comunidade angloparlante aos textos de algunhas das poetas sobranceiras da literatura galega ata ese momento. O ronsel deste proxecto de March e doutros trasvasamentos poéticos posteriores, como activado por Manuela Palacios noutro ámbito, no irlandés, To the Winds Our Sails, Irish Translate Galician Poetry, publicado en Salmon Poetry no 2010, situamos, salvando as distancias, o incipiente proxecto de traducción 6 poetas galegas, Sex Dichterin aus Galicien, que se está a desenvolver desde o Romanische Seminar da Christian Albrechts Universität de Kiel e que ten como obxectivo principal a publicación a curto prazo dunha antoloxía na editorial Ludwig, que acollerá os textos de 6 poetas galegas traducidas ao alemán. A antoloxía xorde ante a necesidade de avanzar na difusión da poesía galega entre o lectorado alemán. É un obxectivo encetado no ano 2010 coa publicación do volume titulado An Rosenfeuer das Unvestort, 4 Dichter aus Galicien, 4 poetas galegos, onde se recollían un total de 35 poemas de Xosé María Álvarez Cácamo, Miguel Anxo Fernambello, Manuel Rivas e Xulio López Valcárcel. Esta edición bilingüe galego-alemán, editada por Luciano Rodríguez e Javier Gómez Montero, ademais de froito do traballo das lectoras do Centro de Estudos Galegos de Kiel, Uxía Iglesias Tojeiro e Paz Huete Iglesias, levaba como título a traducción ao alemán do verso Un incendio de rosas que nos perturba, de Antón Avilés de Taramancos, citado nun poema de Bello recollido no volume e adicado a Rosalía de Castro. Esta colectánea recollía ademais as traducións de Petra Strian-Burmer, John Rutherford e do Taller de Traducción Literaria da Universidade de Kiel, dirixido por Gómez Montero coa colaboración dos profesores Víctor Andrés Ferretti e Frank Nagel. Compre subliñar que tanto a publicación deste volume adicado aos 4 poetas galegos como a futura escolma das 6 poetas galegas, deben ser consideradas como o último chanzo dun proceso de difusión xeral da cultura e literatura galega no marco do Seminario de Románicas de Kiel. A miña estadía como lectora nesta universidade levoume a participar activamente na difusión da poesía galega entre o estudantado de galego, español e portugués a través de presentacións xerais nos semestres de 2013 e 2014, con títulos como, por exemplo, Poesía galega contemporánea, Voces poéticas femininas desde Galicia. Estas presentacións estaban ben integradas nos cursos propios de lingua e literatura do lectorado de galego, pero tamén integradas en materias de outros compañeiros e compañeiras do seminario. Un inciso, traballar con estas presentacións ou presentar aos estudantes estes materiais era absolutamente necesario, porque, obviamente, nin a poesía ocupa un lugar principal dentro dos estudos universitarios, nin as poetas ocupan o lugar que deberan. Polo tanto, ante preguntas moi xerais de ledes poesía, que poesía coñecedes, poucos nomes contemporáneos sonaban, e lembro sempre un pequeno retrato, a pregunta é quen escribe poesía, e a imaxe era un señor maior que está na montaña. Bueno, ben, traballamos nese campo. Continuamos. A continuación debullaremos as actividades desenvoltas, sobre todo nos semestres do 2015, coas que se concretou ese achegamento estudantado desas voces poéticas galegas máis significativas que comentaba. Os textos das poetas, ademais de funcionar como pontes moi efectivas a lingua e a cultura galegas, convertéronse tamén en obxectos susceptibles de traducción, os que acceder para os estudantes desde os seus coñecementos de portugués e ou español. A vontade da lectora, ou seja, eu, de artellar unha celebración do Día das Letras Galegas 2015, relembro adicado a Filgueira Valverde, que, ademais de circunscribirse ao ámbito universitario, puidese difundir a obra de poetas galegas ao resto do público interesado na cidade, uniuse tamén o interese
importancia non das redes. Tanto de Rosa Bowlers, especialista en literatura contemporánea do Seminario de Románicas de Quil, e coñecedora, ademais, da poesía galega tras unha estadía aquí en Santiago de Compostela. Digo que uniuse a este interese tamén o de Uxía Iglesias Tojeiro, traductora galega sentada en Hamburgo e primeira lectora de galego no Centro de Estudos Galegos de Quil. Así, o 21 de maio de 2015 tivo lugar no Estudio Film Theatre de Quil o recital Anortadas, presentado como poesía feminina de Galiza e de Quil, cuxo leitmotiv foi o verso de Lorena Souto, Nós que hai tanto que atravesamos os límites, via die Grenzen von langer Zeit überwanden. Seleccionado pola propia Rosa Bowlers. A verdade é que non opinei, neste caso. Ofrecín, sí, o material dos poemas para o traballo, pero consideraba que eran elas, as alemás, a lectura das alemás de alás, que tiñan que seleccionar os versos significativos para presentarlle ao seu público. Ben, dicía que este verso foi seleccionado pola propia Rosa Bowlers tras a lectura dos textos escollidos para o recital e tamén tras os seus traballos de traducción xunto con Uxía Iglesias. No evento, ademais dos poemas de Ana Romaní, Chus Pato, Antía Otero, Berta Dávila e Lorena Souto, o público asistente puido escoitar os textos das autoras alemás do grupo de escrita literaria de Schnipsel, da Universidade de Quil. Despois, ao final da miña explicación, podemos ver un anaquiño dese recital. Creo que é importante o feito de que unha maneira bonita de seguir mantendo o diálogo era a conexión coas poetas que estaban a traballar desde a universidade, co obradoiro de escrita literaria e poética da universidade. Porque a partir de aí teño constancia de que apareceron traballos de lectura conxunta de poemas seleccionados das nosas poetas en relación cos textos desas novas poetas alemás do Báltico. Unha vez presentadas as poetas galegas ao estudantado e ao público de Quil en xeral, fíxose posible a preparación dun dossier de textos para os estudantes participantes nos seminarios asociados á excursión de verán a Galicia, nas que Jana tamén participou. O alumnado puido asistir na Coruña a unha xuntanza con Dores Tembrás, onde descubriu as chaves da súa escrita poética e ofreceu á poeta tamén a traducción ao alemán de algúns dos seus versos. Ademais, en Santiago de Compostela, o grupo reuniuse con Antía Otero, Lorena Souto, María do Cebreiro, Lara Rozados e María López Sández, tamén para preguntarlle sobre as súas experiencias como escritoras. Isto, claro, formaba parte de intentar implicar o máximo posible os posibles futuros traductores, o equipo que está a traballar na antoloxía que estamos a desenvolver. Aquí tedes imaxes dese encontro e tamén desas traducións, ademais, en mesas de cafetería. Ben. No semestre de inverno de 2015 impartiuse xa moi concretamente o curso Poesía Galega de Autoría Feminina. O traballo e implicación nesta materia de 4 alumnas do último curso de bachelor permitiu o ensaio na redacción de materiais necesarios para a confección futura da antoloxía mencionada, tales como as notas biobibliográficas das poetas escollidas que fornecerán da información precisa ao lectorado alemán. Asemade, as estudantes presentaron as primeiras versións de traducción dun total de 12 poemas. Tasia Mas encargouse da poeta Luz Pozo, aquí tedes a relación dos textos escollidos polas estudantes, Caterina Schwensen, de Luisa Villalta, Blanca Nietzela, sempre teño problemas con este apelido, de María do Cebreiro e Julia Lenzfa, de Yolanda Castaño. Aquí tedes tamén un exemplo dese dossier de traducións que as propias estudantes ofreceron. Aquí temos un texto de María do Cebreiro e aquí esta traducción de Blanca. Os textos foron escollidos con 2 criterios moi marcados, textos nos que fose moi clara a representación feminina e tamén onde estivese de algún xeito plasmada a relación de seu feminino co entorno urbano, coas cidades. Se ben o estudantado de Románicas de Quil
xa ben tendo acceso noutras materias da súa formación á obra poética de Rosalía de Castro. Nestes últimos anos garantizouse o seu achegamento á produción contemporánea das creadoras galegas que fomos nomeando nas liñas anteriores. Desde a miña percepción, malia as dificultades froito da distancia cultural e lingüística, o estudantado que traballou nestes anos cos textos das poetas ficou interesado pola cultura e lingua ou convertírense en axentes indispensables no proxecto de publicación da antoloxía. Proba disto é o vídeo en proceso de preparación que confeccionaron estudantes de último curso de bachelor e máster na súa estadía na Coruña en xullo de 2016, onde se recolle a traducción conxunta do poema Bandeira de Xoana Torres Eu tamén navegar. A proposta de tradución do poema que xurdiu do traballo do grupo na viaxe garantirá a difusión da obra de Torres entre as compañeiras e compañeiros do seminario no semestre que agora dá comezo. Vémolo ao final. Para rematar, retomo a imaxe de March como pioneira neste camiño de difusión de poetas galegas. Reafirmo a importancia de botar a andar proxectos como estes de visibilización e difusión da nosa cultura escrita en feminino, que conecten cos lectorados de coordenadas distantes e faciliten o acceso ás nosas poetas desde calquera xeografía. Agradezo a oportunidade ofrecida nesta xornada para poder mostrar como na actualidade redes e dinámicas como esta, malia as precariedades, seguen activas desde os lectorados e valoro aínda máis, tras a miña experiencia, o traballo de profesoras como March que traballaron e seguen a traballar arreo na difusión da cultura galega no estranxeiro. A homenaxe a March xa comenzara en abril de 2015 na cidade de Bos Aires, cando todas e todos os galicianistas participantes no Congreso da Asociación Internacional de Estudos Galegos aplaudimos a súa traxectoria e dedicación. Hoxe retomamos o aplauso con intensidade, xa na casa. Moitas grazas. Moitas grazas, María. Proxectamos entón primeiro simplemente un pedaciño do recital para que vexades un pouquiño como foi a dinámica. Hat schon etwas Dramatisches, aber erschrick dich nicht. A verdadeira historia. 1, 2, 3. Die wahre Geschichte. 1, 2, 3. ¿Permaneces? Bleibst du? Gracias, creo que ya estamos preparados. Danke. Ich glaube, wir sind schon fertig. Fixen esta viaje só para toparte. Ich habe diese Reise nur gemacht, um dich zu finden. Imaginé cientos de veces que te vería no retrovisor. Hunderte Male habe ich mir vorgestellt, ich würde dich im Rückspiegel sehen. Agora que te diviso, será un placer contarte a verdadeira historia. Jetzt, wo ich dich sehe, wird es mir eine Freude sein, dir die wahre Geschichte zu erzählen. No fondo, sempre te busquei sabendo que eu eras. Eigentlich habe ich dich immer gesucht in dem Wissen, dass du ich warst. 1000 polaroids por segundo non serían dabondo para mostrar o oculto. Ata o encadre máis perfecto é selección natural. A oportunidade é retrovisor, un mar grande que se conta pola boca. 1000 Polaroids in der Sekunde wären nicht genug, um das Dunkle zu zeigen. Sogar die perfekteste Bildeinstellung ist natürliche Auslese. Die Gelegenheit ist zurückgespiegelt ein großes Meer, das sich durch gesprochene Wörter erzählt. Bueno, a continuación o que vos comentaba, despois entraba en escena unha das estudantes da universidade que vai ler os seus textos en alemán. E por último quería achegarvos este vídeo que me enviaron as estudantes do grupo que vos comentaba, que é un pequeno clip, non? Onde se rexistra a traducción de Xoana Torres
co Mar da Coruña, desculpade as grallas do galego, porque, bueno, está pendente de revisión, pero obviamente será preparado para difundir. Pero aquí vai... Ui, outra vez non queremos isto. Aquí. Penelope, es verkündet das Orakel, dass der Schweif des Dämmerlichts das Meer der Toten ist. Ungewisse letzte Strahlen. Du brauchst dich nicht zu fürchten. Dass die jungen Frauen Lorbeerzweige emporheben. Dass sich die Weinrebe entschließt, violett zu werden. dass du in diesen Heimaten die Lese vollbringest, dass sich der Wind lege und du den Wein trinken mögest. Dass stumme Sirenen die Segel mit ihrem Gesang füllen, dass Netze von Algen die Felsen schwängern. So sprach Penelope. Die Magie existiert und sie gehört allen. Wozu so viel Weberei und so viel Geschichte? Auch ich setze Segel. Eu também navegar. Agora sí. Moitísimas grazas, Antía, por compartires con nós ese traballo, esa experiencia de traducción. Bueno, pois, como xa vedes, temos tres relatorios con moitos puntos en común, porque ao final vemos que falamos de traducción, falamos de preguntas moi desacougantes, preguntas de toda a vida, pero que continúan a desacougar a audiencia, ¿no? Como sodes feministas, as reaccións, ou ledes poesía, a mesma reacción, e pensan, mira ti, que coincidencia, interesante coincidencia. Ángela falaba de preguntas ainda máis desacougantes. Eu non pregunto se len poesía, digo, como ledes poesía? Como ledes poesía, efectivamente. Preguntas máis desacougantes que nin a crítica especializada, agas o exemplo dado por Kathleen March, parecía querer preguntas que non quería facer, non? Sobre outras sexualidades posibles, non? Entón, bueno, temos aquí un montón de ideas, tamén falábamos de redes, as redes as que se refería Antía, as que se refería Andrea. Entón, non sei se queredes comezar vos xa o debate, tedes algunha pregunta, estou segura que sí, despois tamén falaremos entre nós, porque temos tempo, ainda temos media hora por diante, bueno, 25 minutos. Entón, hai algunha pregunta que queredes facer? Sí, comezamos entón por Elena, non, por María Xosé, por Elena, Elena. Eu non quero facer unha pregunta, senón que quero facer outra cousa que é como continuar, digamos, a mesa. Primeiro, parabéns polas vosas intervencións e por suscitarmos tantas preguntas, pero en realidade o que quero é provocar a primeira fila a seguir algunhas das cuestións que se puxeron na mesa. Por exemplo, retomando a cuestión do erotismo e a pornografía, creo que na primeira fila, incluindo a Kathleen March, por suposto, se podería continuar un pouco esta reflexión, non? Ver como vedes esa cuestión da representación e das modos de lectura do erotismo, porque ademais temos, en fin, na primeira fila persoas que non só pensaron, sino que tamén colaboraron, participaron, e non sei hasta que punto podemos, eu creo que sí, considerar xa voces canónicas do erotismo na literatura galega, non? Por lo tanto, é unha provocación para a primeira fila. Podedes seguir por aí? Quería falar, María Xosé. Quería falar, pero iba por outra... primeira fila interpelar. Para ese Por iso decía que a presión era moita. Cren que xa terminara a miña intervención, pero vexo que ten que proseguir. En calquera caso, xa que se mencionou ese artigo de Kathleen March sobre o erotismo a raíz daquelas antoloxías de Xerais na que eu mesmo participei, claro, podo recordar, porque así o vivín, que me sorprendera o seu artigo, porque me fixo reflexionar sobre cousas que eu facía sen sabelo, non? En concreto, claro, ela se mostraba moi crítica
coa representación do erotismo, evidentemente, dun punto de vista moitas veces masculino, pero tamén moitas veces simplemente acrítico, e, sobre todo, pois, esa asociación da que se falou aquí do erotismo co que se fai fora da casa e, en cambio, domesticidade co que se fai dentro. Quero dicir, o vello rol de Lilith e Eva, non? E da muller esposa e da muller puta, por así decirlo, non? Que, bueno, está no imaginario erótico masculino e moitas veces tamén femenino, claro, por motivos de alienación. Entón, ela salientaba nese artigo precisamente que eu non facía eso, e agradezo enormemente, porque, claro, eu non tiña esa disociación, por así decirlo, non? Non a tiña ideolóxicamente, pero tampouco a tiña, claro, na práctica e na práctica literaria. Pero eu non era consciente de que non a tiña e punto, non? É dicir, eu facía así, cando un fai literatura, salvo que sexa un ideólogo da literatura, que dende logo hai moitos, pois non se preocupa, por así decirlo, de todas esas cousas. Un escribe integralmente, e escribe co seu corpo e coa súa mente. Escribe, por lo tanto, con autenticidade, sobre todo se fai poesía, ou, como no caso dos contos de Xerais, unha especie de prosa poética, porque eu nunca fui un novelista nin narrador siquera, ainda que quixera moitos contos, pero son moitas veces de raiz poética, non? Entón, un escribe como é. Despois, pode vir, digamos, a visión autocrítica e decir, pois isto que fixe non o debo de publicar, porque revela algo de min que non me gusta ou do mundo visto por min que non me gusta. Pero, en principio, debe de escribir o que sabe. Non podemos escribir ideolóxicamente creación ou facer pintura ou música. Me parecería algo literalmente ou creativamente monstruoso, non? Pero, bueno, como digo, eu fixen aqueles contos ou aquelas prosas poéticas que a Catherine lle gustaron e que xustamente o que puxo de manifesto foi isto. E claro, entón, si fun consciente diso que non era consciente anteriormente, é dicir, de que eu podería ter feito as cousas de outro modo, non? Eu as fixen de maneira natural, sin ese tipo de disociación. Eu son contrario de todas as escisións, naturalmente, na literatura e na vida, e por fortuna, pois claro, non me deixei levar por prexuizos existentes na sociedade, na cultura e na literatura a hora de manifestarme, non? Así que, nese sentido, claro, Catherine fíxome consciente, por así decirlo, teóricamente, da miña propia práctica poética, literaria, persoal e mesmo erótica. Así que, moitas grazas, Catherine. No, eu non me vou a meter en territorio comanche, porque estou rodeada de voces poéticas, de críticas literarias, de feministas. Sí, quixera decir públicamente que me sinto moi contenta de ver estas mulleres novas que son capaces de transmitir a forza de pensar de outro xeito e de buscar esa unidade entre pensamento e vida e, ademais, facelo no ámbito internacional, non? É dicir, que levalo polo mundo e como feministas pensando desde un lugar concreto, non un lugar abstracto, non? A mí me interesa, sobre todo, unha cuestión que saiu, que é o da traducción, visto desde fora, non? Que é eso que decía Andrea, de que a traducción é unha estrategia feminista, e ata que punto a traducción que iniciou tamén Kathleen Marx das poetas ou das escritoras galegas é efectivamente un impulso de recoñecimento tamén cara aquí, e que significa en realidade eso de convertir a traducción nunha estrategia feminista, non? Esa sería unha preocupación que vos o mellor tendes máis claros, que estáis aquí, pero que eu desde fora non pido ilustración. E a segunda cuestión, que vai máis ligada a algo que está nas tres, ou sobre todo en Andrea e Ángela, que é desde os feminismos, porque
ela falaba de corpos, a parte de corpus, da cuestión da identidade, ata que punto, e esa é a miña cuestión, digamos, de reflexión, aparte de estar aquí, sino de darlle voltas últimamente, hasta que punto, no momento que están os feminismos, despois de ter avanzado nun corpus teórico importante, e aí temos todo ese lío con sexo, xénero, como conceptos que foron inventados para unha práctica e unha teoría e un obxecto de coñecimento que son deturpados, e como eso, precisamente por ese devalar do xénero, dos xéneros, dos sexos, a mí me preocupa, porque en ese discurso está, ao meu ver, excesivamente centrado na cuestión das identidades. E me pareceu que, quizáis porque na literatura se xa máis fácil abordalo, pero desde a perspectiva da filosofía política, digamos, a mí me parece que é un ámbito importante, pero o feminismo non pode ser ou deixarse levar pola problemática exclusiva das identidades. E creo que en esos estudios literarios teñen unha parte importante de avance, pero tamén hai unha contracara, porque a forza deso obviamos ou deixamos de lado a outra cuestión, que son as desigualdades, non solamente as identidades. Bueno, o deixo aí, a parte que máis me interesa é a da estrategia feminista. Non sei se Kathleen quería engadir algo á pregunta feita por Elena ou non. Bueno, non quero forzar agora unha resposta, pero que falen elas entón mellor, vale, perfecto. Pois entón que conteste. Andrea, queres comezar ti? No, ti, non sei. Eu sou moi educada. Vai ti antes. Non sei se entendín a pregunta. Queres decir que as identidades apartan un pouco, é dicir, o concepto das identidades apartan un pouco a loita material dos feminismos. É iso que, en certo modo, fai anacos na solidaridade das mulleres. Social, porque non é solamente unha cuestión de transformar a identidade. Eu digo porque este discurso, non digo pero en xeral un dos problemas que eu detecto é que o neoliberalismo entrou tamén en nós. E iso como entra? Entra polo xogo da construción do eu. Do eu e do outro, ou da outra. Entón, esa incidencia na cuestión das identidades que abre un espacio moi interesante, importante e tamén, en certa medida, liberador, pero que non acaba de encaixar co que é o impulso político fundamental, que é a transformación, ti o decías desde o principio. O impulso dos feminismos e do feminismo na súa historia é transformar e cambiar unha realidade. Entón, eu creo que pode ser moi importante a aportación que fixeron os estudios culturais, os estudios literarios, pero sin esa outra dimensión nos quedamos en un nivel que o único referente é o corpo, pero non sabemos tampouco que é o corpo. Porque a forza de desvincular o sexo do xénero, o xénero do sexo, que todo é construído, que todo... Ao final, que nos quedamos? Pois a mí me dá a impresión con un eu individual e individualizado que acaba traducíndose. Outro día leía un documento da Universidade do País Vasco para conseguir que na academia houvese máis mulleres en postos de tal, se creara un grupo, un curso de liderazgo, claro, e a primeira cousa que leía era liderarse a sí mismas. Claro, supostamente do que se trata de transformar unha realidade. Ou non?
Claro, ou estamos todas, non anortadas, sino desnortadas. Entón, me parece que desde os estudios culturais e literarios o que eu vexo, e ese fincapé nas identidades, creo que ten que ser ou ter un correlato co que é o discurso feminista, non é só ler feminista. Sí, ha de haber unha parte activista, material, baseada no corpo, non? Que surxa o activismo e a teoría dende o corpo. Sí? Ou non? Míresme con a... Ánsela? Eu que estaba reflexionando é que cando sinalabas agora o tema de que ao final acabamos todo en construccións ou en crear identidades, é que eu creo que a lectura que propoñe precisamente iso, a crítica que fago é como o noso corpo limita e vai creando caixiñas que limitan, neste caso, os tipos de lecturas que facemos, e o que intento facer é ampliar a ollada, pero claro, nun tema literario, ou sea, nun contexto como é o literario, facer diso acción, claro, a acción fago a eu, pois, vindo aquí e dicindo como eu considero que hai que ler, precisamente porque vinculamos moito texto ao corpo. E non tanto o texto ao corpo, senón a como ese corpo se relaciona cos tisos cos que fala. É que non entendí moi ben se o que me dicías era precisamente porque pensabas que eu me limitaba ao plano da identidade cando eu o que procuro precisamente é romper con esas identidades. Que se despois rompemos todas as identidades e nos quedamos nun eu que non sabemos o que é, efectivamente, niso no que me estou comendo a cabeza coa miña tese. Exactamente, porque xa non sei onde termina o que é o corpo, que é o que influe do corpo sobre o eu, iso ainda está por ver. Non era tanto unha crítica, senón que a mí me interesa unha reflexión desde a perspectiva, non porque ti, senón como falamos aparentemente de identidades, pero os registros son distintos, moitas veces, non? Non era desde os estudios literarios e desde esta transición que permite a traducción, non? Tamén de como se ven as identidades desde un lado ou desde outro, e o que nos une, que digamos ao feminismo activo, pero tamén a teoría feminista como un corpus xa establecido, que non é algo que non é recoñecido, pero que sí ten ferramentas e ten resolto problemas epistemolóxicos e ten aberto outros, non? Por lo tanto, me interesaba desde esa perspectiva, non era unha crítica. Non, as críticas poden ser positivas tamén. Pero digo que non era a por algo en concreto, sino un comentario, un pouco para explicitar este problema de traducir desde ámbitos de conocimiento que nos une ou outras veces nos separa precisamente porque non hai unha conversa. É que, en relación ao tema da traducción, bueno, iso é un traballo que a mellor teño por facer. Eu estou obsesionada traballei moito sobre Lupe Gómez. E lendo a traducción que hai ao francés de Lupe está sexualizada, porque digamos que ademais escapar da non marca da voz en francés é moi difícil, polo passé composé. É moi difícil, entón, o feito de que non se marque que é un criterio da persoa que traduce, porque está sendo unha posición da persoa, porque Lupe non marcou a voz en moitos textos en femenina como tal, é unha cuestión, claro, a traducción non é meu campo, pero é verdadeiramente moi interesante ver as escollas que se fai por parte das traductoras de asumir por que tal obra este asinada por unha muller que se sexualiza a súa voz como muller. E creo que aí a influencia e a forza do corpo, o corpo como sexualizador das voces que creas e non as marcas como diferentes, a mí é unha cousa que me interesa moitísimo. E Lupe en francés está marcada en moitos textos que darían pé a outro tipo de lecturas e que se pecha completamente en francés. Eu tive ese problema porque quería traballar co alumnado alá. Claro, non sabía como mostrarlles, digamos, o interese que para min ten a lectura de Lupe no texto en galego porque se perde en francés. Aí iso é unha revisión
que me gustaría facer no futuro. O que quería era enlazar co que se dixo antes e coa pregunta de Elena, dicir así un pouco con humor e retranca, co aprendido durante os anos, que preguntar ás veces certas cousas non está ben, porque imos obter as respostas dos poderes. Iso é mellor facer así con pequenas prospeccións indirectas, polo cal xa deduces de inmediato cales son as ideas dominantes. Entón, esas preguntas, mellor, eu penso, non facelas. Pero ben, cada quen ten os seus estilos. Quería volver ao corpo, porque enlazando co que dixo Claudio, co que dixo María Xosé Agra, recordar cando saíron aqueles libros de Xerais, nos que as xentes que tiñamos unas ideas contrarias ás dos poderes impostos, pois claro, quedamos moi negativamente impactadas polos discursos dominantes. Lóxico, eran os que había na sociedade, pero as supostas persoas consideradas ou etiquetadas como de esquerdas e etiquetadas a si mesmas como feministas, por iso que non importa as etiquetas que nos poñamos, o importante é o que fagamos, o que digamos, os nosos feitos. Entón, xa digo, demostraban, eran como unas calas con alguna, por suposto, boa excepción, pero que as xentes máis avanzadas nestes terreos nos deixaron non moi contentas, non? E que pasa? Pasa que, claro, os poderes, e hoxe aínda moito máis, de alguna maneira, porque son moito máis poderosos en canto ás comunicacións por todas as vías que trouxo a técnica e o poder económico, os poderes económicos, e entón a xente confunde, que é unha confusión, por desgracia, moi presente ao longo da historia na suposta esquerda, confunde a transgresión coa liberación. Entón, que pecado máis atractivo? Proíben isto, pois facemos isto, pois isto é o que facemos. Entón, ese discurso engana moi ben, isto está estudado xa hai moito tempo, entón non nos poden enganar as supostas falsas liberdades que están conducidas e creadas polos poderes, e que non son transgresións, non son liberacións. Entón, iso, naqueles contos, fora algunhas honrosas excepcións, pois deixáronos, mostráronos o que xa sabíamos, por desgracia, porque hai que ter un coñecemento das verdades amargas, non? Entón, volver ao corpo é aprender a vivir. Eu penso que se somos materialistas temos que partir dos corpos, as mentes están nos corpos, os sentidos e os sentires están nos corpos, non? E iso é o primeiro que temos. É aprender a vivir no ar máis alá das identidades impostas. Eu non sei, esta é, digamos, isto que vos podo dicir, pois seguindo esa proposta de Elena. Grazas, é moi ben, é normal en cada época, pois fai o que se pode desde a perspectiva que se está moi ben, que vos pensedes desde a vosa perspectiva. Eso, felicidades. Bueno, eu quería seguir un pouco co argumento de María Xosé, pero antes, como se está falando tanto da antoloxía dos contos eróticos, quería lembrar unha cousa que non sei se está moi presente na memoria de algunhas persoas que son máis novas e que se non a leron, porque para min o máis impactante que tivo ese proxecto, que foi un proxecto claramente de marketing,
os textos encargáronse, é dicir, non é unha escolma feita de textos previamente publicados, e claro, desde logo, se a min mañán, aquí te pillo, aquí te mato, me poñen a escribir un relato erótico, pois pode sair calquera cousa, non? Ali realmente xente, claro, que tivese unha práctica niso, pois eu non sei se Claudio e pouco máis, non? Ben, así saiu o que saiu, claro. Entón, alén da calidade desto que está poñendo Carmen riba da mesa, non? É dicir, de que hai de transgresión ou non, e demais, a min me interesa unha perspectiva, como sabedes, sempre un pouco máis sistémica. Eu daquela fixera unha reseña bastante incendiaria contra o libro, porque o libro son dous. A presentación do libro foi moi mediática, estaba nas librerías a carón dunha cesta con mazás vermellas. As mazás representaban un pouco o pecado, a transgresión. Entón, cando ti mercabas o libro, convidávante a coller unha mazá de agasallo, é dicir, bueno, claro, todo isto formaba parte do código, non, co que se quería vender o libro. Pero eran dous volumes, un era Contos eróticos elas e outro era Contos eróticos eles. O Contos eróticos elas, todos os contos eran de autoría de mulleres. No Contos eróticos eles era toda autoría de homes. Agás, en Contos eróticos elas, había un conto dun escritor, Manuel Guede. Claro, eu pedínlle de alguma maneira explicacións por isto editor, porque a mí me parecía insultante, o sea, parecíame que de súpeto ni siquiera ese pequeno espazo podía estar reservado exclusivamente para nós. É dicir, por que nós un el en elas e por que non unha ela en el? Claro, e a resposta do editor foi, bueno, porque el mo pediu e exixiu. Bueno, pero que a túa resposta ten que ser non. Claro. Por eso digo que o máis, para min, revelador dese proxecto nestes termos de tutelaxe, non? E de incapacidade de transgredir realmente os límites do políticamente correcto non estaba tanto no contido ou na abordaxe da sexualidade ou do erotismo que houvese nos contos como nisto. Eu creo que aquí foi onde se revelou realmente a incapacidade do que chamaríamos o heteropatriarcado normativo, por decirlo así, para xestionar esta cuestión. Pero eu quería volver brevemente sobre o tema da identidade de María Xosé, que ti sabes que eu no fondo estou bastante de acordo contigo, pero por facer así un pouco de abogada do demo, neste caso, a ver, é certo que, o creo, para min a identidade tamén é política. E, polo tanto, eu creo que a literatura, e nos correndo detrás dela sempre, non os estudos literarios, cumpre moi ben esa función de facer visibles e, polo tanto, dotar de recoñecemento político no termo de polis, polo menos, non, se queres, no termo, no significado máis institucional da palabra, as identidades outras. Nesa medida, eu creo que si hai unha utilidade, a mellor neste exceso de atención literaria ás novas identidades ou as identidades outras. E, polo tanto, tamén os estudos literarios están un pouco ao servizo desa visibilización e desa legitimación. Logo, en termos personais, eu podo facer outra lectura, pero creo que en termos institucionais e sistémicos isto hai que recoñecerlo, pareceme que... Pero, bueno, eu creo que a pregunta máis interesante que fixo María Xosé deixástela sin contestar, que é por que a traducción unha estrategia feminista. E ningunha contestou, porque logo levou o tema por aquí, que tamén é moi interesante, e non sei se xa podemos entrar niso ou temos que deixar para xa. Podes, a mellor, Andrea... Un momento. Sí. Creo que non sempre a traducción é unha estrategia feminista, senón que podería ser, podería darlle o uso feminista, unha ferramenta para os feminismos, que é un xeito de facer que o coñecemento, as ideas, transitan entre as poboaciones, ou poboacións,
penso tamén que é importante para ser feminista, quizáis que a traducción sexa de linguas non hexemónicas sempre, que non pasan sempre polo hexemónico, sino que hai intermediarias que permiten que o coñecemento non sexa sempre dende o inglés, por exemplo, que nos estudos feministas moita da teoría tradúcese ao inglés se que prodúcese en outra lingua, non? E se non lees inglés non tes acceso a teoría. Entón, a posibilidade de facer traduccións noutras linguas, doutros coñecementos, permite, para min, outras visións da loita feminista. Antía, ti queres engadir algo pola antoloxía que simplemente en preparades? relación coa traducción, eu diría que sí, unha ferramenta, no noso caso, de todas este tipo de antoloxías que se están a facer, é un xeito de colocar, de visibilizar, simplemente poñer en riba da mesa. É verdade, en relación co que acabas de dicir da lingua, tamén moitas veces falouse de traducir algún dos poemas o Plattdeutsch, o baixo alemán, claro, supón unha serie de escollas, pero desde no noso entorno, no entorno universitario da LA, implica simplemente falar, empezar a falar e completar unha cultura e completar a historia da literatura contemporánea onde non están esas voces. Entón, obviamente, ao final hai unha traducción, pero hai un produto, o que se accede é que aparecen voces femininas. E entón, penso que iso é importante, obviamente, despois ven toda a lectura, crítica deses textos, das representacións, de que os falan, como falan, transgresión, etcétera, etcétera. Pero nese nivel, claro, ese noutro nivel, no nivel máis práctico, que foi o que máis ou menos expuxen eu hoxe, cumple unha función, porque realmente agora non só se vai falar de Rosalía de Castro, vaise falar de Xoana Torres e dun corpus actual, que penso que tamén é importante, non? Porque creo que tamén moitas veces esos estudos están ancorados moi necesariamente o estudo das voces, non? Das voces máis importantes, pero un pouco a conexión a xente nova coa poesía máis nova é moi importante. Entón, penso que é unha maneira de ir completando o mapa, desde o meu punto de vista. Sí, porque a traducción introduce unha gramática e unha ética, o que se pode ver, o que paga a pena ver. Entón, visibilizar, por iso é tan importante visibilizar. E temos unha pregunta máis, sí? En primeiro lugar, parabéns ás compañeiras que tan competentemente escreveron e expuxeron os seus pareceres. Un pouco xa para fora do que desenvolveron, eu coido que María Xosé Agra puxo o dedo na ferida de un dos asuntos hoxe fundamentais, ao menos visto desde o outeiro de algunhas, polo menos, mulleres da miña idade. Porque, inevitablemente, todas e todos somos fillas e fillos, pois claro, do que se viveu, verdade? Bueno, de moitas máis cousas. Do que se comeu, do que se bebeu, do que se viviu, do que se... Efectivamente, de todo iso, non? Ben, e entón, pois, claro, lembroume algo que me fixo a min moita graza, non hai moito tempo, porque lín nun horóscopo que ao final sentenciaba. Sí, léronmo, pero despois... Non, pero despois lino eu. Sí, lino eu, e ao final dicía, sentenciaba, sé tú misma. E dixen, menos mal, que me ordena ser eu mesma, porque en boa lea me metías e me manda outra cousa. E a miña idade xa, unha transfiguración, unha metamorfose. Entón, hoxe estamos niso, Por eso enlazo co que decía María Xosé Agra, que moito sé ti mesma, imos ver.
Andrea falaba do neoliberalismo, é un dos tópicos, claro, que manexamos hoxe. Realmente, eu falo da entraña do capitalismo como sistema, porque foi así toda a vida. Hoxe, histerizado, mundializado, e, por tanto, cunha voracidade e unha capacidade de imposición a nivel, efectivamente, global, mundial, terrible, como nunca se coñeceu. Mais na entraña do capitalismo está a existencia da discriminación estrutural, porque sen ela non sobrevive. Entón, a partir de aí, se temos isto claro, hai moitas expresións, moitas frases, moitos sintagmas que se repiten de unha forma papagallesca, que non teñen o menor sentido. Por exemplo, o pleno emprego. Pero que pleno emprego vai haber nun sistema como capitalista, que entón requeriría que todo o exército de mulleres que desenvolven un traballo invisível, gratuito, non pago, entrasen no mercado laboral, naturalmente con pleno emprego, con vocación de que fose indefinido e con un bon salario. Bueno, iso en primeiro lugar. En segundo lugar, eu coido que a literatura tamén se debera, como a clásica, nutrir quizás máis, pero digo quizás porque a mí faltame de moita literatura actual, moita leitura. Entón, líbreme Deus de andar sentenciando nada, enténdaseme. Ora ben, a min pareceme que se tiña que nutrir, por un lado, moito máis do coñecemento de unha certa tradición galega, pero, por outro lado, tamén de moitas máis realidades que as literarias. É dicir, que tiña que ventilarse máis, tiña que abrirse máis a moitos máis ámbitos do que a definición estritamente identitario sexual, porque aí tamén hai unha trapela, e a trapela é a do capitalismo de toda a vida: divide e vencerás. Entón, se a min, porque, claro, resulta que ao fin do camiño a pregunta é: hai homes e hai mulleres? Pois sí, e iso condiciona. E logo hai todo o que queiramos, efectivamente subdividir, e todo o que queiramos proclamar, pero hai. Ben, e entón aí eu penso nesa mesma liña que a literatura no seu conxunto tería que, a literatura no sentido estético, porque a literatura tamén é ensaio histórico, investigación económica e moitas máis cousas. Tamén se pode facer con algo de intención de estilo, de vontade de estilo ou de intención literaria, en fin. En segundo lugar, en terceiro lugar aínda, vamos ver, é que un certo feminismo cosmético ou aparencial ou mesmamente gramatical é o que observo que sae baratísimo. Non compromete a nada. Hai pouco a un compañeiro que observei, é un rapaz novo, que falou moi ben. Eu, co contido, estaba completamente de acordo, pero observei que seguía a moda, que xa sei que é unha moda actual, de falar en feminino. É un individuo de uns 100 kilos aproximadamente. Bueno, isto non ten nada que ver, podía ser de 50, tanto me ten, pero quero dizer que é un tipo así ben garrido. Pero, eso sí, falaba en feminino. Entón, ao final, eu, estando de acordo coa súa intervención, pero me preguntei, mira, como me observo que falas en feminino, entón, déixame que che pregunte. Canto cobra a caixeira do supermercado onde vas habitualmente? Este rapaz vive en Vigo. Non sei. Canto é en Vigo, na cidade en que vives, non digo noutras, o salario medio da traballadora doméstica por hora? Non sei. Cantas pensas que son os períodos que unha muller, desde a súa puberdade até o climaterio, ten aproximadamente? Dime, pensaxe algunha vez niso? Non, nen idea. Bueno, entón era un recuar, claro. Eu non te dixen, pois mira, eu agradecería, pero hai millente exemplos, non os que che poño. Hai millente exemplos. Agradecería que xunto co feminino gramatical penetrases un pouco na realidade material, social, económica, cultural,
biolóxica xa, se queres, tamén das que non temos barba. Entón, digo eu, así habería un complemento, un interés. E todo isto ten a ver, e finalizo xa, concludo unha vez xa, e perdón, co seguinte, que tamén o suscitaba, ou pareceme que o insinuaba María Xosé Agra. Na idade, cando eu tiña a vosa idade, algo absolutamente común, nun nivel vulgar estudantil, pero tamén extraestudantil, era o sintagma muller-obxecto. Era algo máis elevado o conceito de reificación, de alienación, que o nomeou Claudio hai un pouco, de cousificación, se o queríamos galeguizar. Bueno, hoxe, a enxurrada de prostitución directa das mulleres a base de un bombardeo de utilización vil, é exponencialmente, pero vamos, multiplica por 1000 a de hai 30 anos, 40 anos. Por que? Porque o sistema dotouse de mecanismos moitísimo máis poderosos e moitísimo máis envolventes. Bueno, se iso non nos leva a modernamente, nada de modernísimamente, reformularmos, replantexarmos, evitarmos polo menos as trapelas por onde nos queren levar, que é pola trapela de un individualismo atroz, de que aquí non hai causas colectivas, verdade? De que todo é fragmentado, de que todo é post. Pois ben, pois sigamos. Entón, era un pouco que... Porque isto tamén ten a ver... Isto tamén alimenta a literatura. Ou pode alimentala, vamos, supoño, Sí, eu totalmente de acordo contigo nisto, porque é o perigo do formalismo e do políticamente correcto e da superficialidade baleira. Non sei se me entendedes. A favor dos contidos verdadeiros. Ainda que haxa, ás veces, algún erro formal, verdade? Pero o máis importante é o contido, eu penso. Moi ben. Temos tempo ou podemos simplemente continuar despois privadamente o debate ao longo do día ou como... Bueno, a min é que o mundo actualmente se me queda demasiado grande. Eu non son capaz xa de seguilo, pero sí en relación ás identidades e á acción política. Levo 2 anos pensando moito nas identidades da que teño construída dende nena e é que, dende eso, de 2 anos, intento optar como un rol casi de teatro. Entón, digo, bueno, pois no traballo vou a ser prostituta asiática. Entón vou a actuar como unha prostituta asiática. Claro, o que acontece é completamente distinto. No social, transexual. No ordenador, cyborg. Quero dicir, que penso que hai que ensaiar tamén, porque xa non é empatía co que está pasando, sino vou actuar, vou a ver que pasa, que teño ao redor, como podo ver esa visión. E eu falo desta experiencia que realmente que me trastoca, dende ir ao supermercado, imaginarme a caixeira, estar na cama, pensar na prostitución, estar... Eu penso que a identidade a temos totalmente construída. Eu, polo menos, non son capaz de quitarla de enriba. Pero eu penso que este xogo xa vai máis alá da empatía. Decir, vou a ver que pasa cando vou pola rúa como unha prostituta asiática, como mira, e como reacciona a xente, o xefe, as compañeiras. E aí eu penso que sí que se construye unha certa acción política. Non sei, María Xosé, ti que pensaría? Bueno, eso non dá para... Eso, porque aí está... Sí, no, e parte desta idea, por exemplo, de Judith Butler, da parodia e da performance, estaría vinculado a ese xogo das identidades, non? Pero, claro, a propia Butler, polo menos nas últimas intervencións que ten, tanto unha que escoitei eu xa hai un par de anos como nos últimos escritos, está cambiando a intentar
digamos, aterrizar, e fala de infraestructura, pero desde infraestructura de as aceras da rúa, de que estamos falando. Claro, porque o discurso das identidades está moi ben. Claro, tamén decimos o sexo e o xénero é construído. Claro, sí, é construído. E o que costa é que facemos? Só os desconstruímos ou temos que construir outra cousa? Claro, entón, se nos movemos só na crítica, na desconstrucción, na parodia, na performance, no ámbito do discurso das identidades, abrimos unha espita, pero con eso tamén podemos tirar todo o resto, se non temos en conta que non só hai que desconstruir, sino que hai que construir, e ese, para mí, é o vital do feminismo. Se non, eu me hubiese dedicado a Hegel e los años del cristianismo. Ya digo que me he dedicado a la dialéctica del hambre y del estrago, que é unha parte importante desta discusión, porque identidade, o aposto, é alteridade. Non son desigualdades. As desigualdades remiten a un ámbito de construcción, da reproducción da vida física, material, no que están insertas a construcción de identidades, pero digamos que o impulso liberador e emancipador do feminismo é o que eu vexo que se está perdendo en aras de outra cousa que sí, moito que se discuten os estereotipos, as imaxes, pero falta ese alento de transformación, porque senón no discurso das identidades eu creo que efectivamente abreu con isto dos xéneros, o transxénero, pero se volatiza, ou ti que podes poñerte, que nunca vas a poder poñerte, entendamos, eso de poñerse no lugar do outro, kantianamente se pode facer, pero na realidade, realmente, quen se pode poñer no lugar do outro? É dicir que está ben ese exercicio, está ben a cuestión das identidades, pero hai que... É que a historia do feminismo, dende tempos antiquísimos, temos que cortar, xogou neste péndulo, digamos, da deconstrucción, da crítica e da construcción, para avanzar. Neste péndulo, esa é a historia. Están os dous niveis sempre. E se se esquece un, pois... Sí, pídennos que... Moitísimas grazas por a audiencia, por suposto, pola participación, as autoras dos relatorios. Seguiremos falando desto ao longo do día. Gracias. Bueno, moi ben. Difícil o...